O presidente da Xunta de Galicia destacou hoxe a importancia de reforzar o papel das rexións e concellos na construción do proxecto europeo. Durante a última intervención na reunión do Comité Europeo das Rexións, Rueda subliñou a necesidade de que a Unión Europea continúe sendo próxima á cidadanía. Rueda destacou que Galicia quere seguir contribuindo á construción dunha Europa forte e cohesionada, subliñando que as rexións, as provincias e os concellos son clave neste proceso. Para o presidente, unha Europa próxima e xusta que escolla políticas de cohesión é fundamental para o benestar dos territorios. O presidente galego alertou sobre o risco dunha recentralización na xestión dos fondos europeos, que poderían restar a participación dos gobernos rexionais e locais. Subliñou que as políticas de cohesión foron fundamentais para mellorar os territorios e que debe manterse a súa relevancia. Que estamos ante retos que exigen replanteamientos, eso en ningún caso puede suponer una recentralización que olvide el papel que tenemos que seguir jugando. Por lo tanto, que se escuche y que se respete la voz de los territorios y que eso tenga reflejo en el nuevo marco financiero plurianual tiene que ser fundamental, y esto es lo que va a reflejar la Declaración de Galicia, que quiere decir, ojalá seamos capaces de reflejarlo, yo creo que sí, por los trabajos que hemos venido haciendo hasta ahora, que la política de cohesión tiene que seguir formando parte del cuore de todos los aspectos centrales del proyecto europeo. Por lo tanto, que esta declaración tiene que ser un símbolo de compromiso común de todas las regiones, de todos los municipios, las provincias que integran Europa. Queremos seguir cooperando, queremos seguir avanzando y queremos seguir construyendo Europa. Durante o seu discurso tamén aproveitou para destacar o valor simbólico do Camiño de Santiago, que representa o espírito europeo ao unir povos e culturas a través do coñecemento e o entendemento mutuo. Para Rueda, a cooperación entre as rexións é a esencia do proxecto europeo. Por ende, avanzouse que a Declaración Galicia, que se aprobará neste encontro, será un documento clave para reclamar un orzamento comunitario equilibrado e xusto, coas rexións no centro das políticas da Unión Europea. Así, o presidente da Xunta pechou un día importante para Galicia, onde a defensa da descentralización e a cohesión territorial foron as grandes protagonistas.